É a imaxe da barbarie, unha foxa común atopada preto da cidade de Mariupol, onde poderían enterrarse entre 3.000 e 9.000 persoas. O alcalde da cidade di que excavaron os soldados rusos para poder ocultar as atrocidades cometidas durante a guerra. Asegura que a foxa é 20 veces máis grande que a atopada na cidade de Bucha e que nela se amontoan milleiros de corpos de ucraínos uns enriba de outros. Ola, que tal? Boas tardes. Agora mesmo a situación na cidade é dramática. Ademais dos milleiros de falecidos, os civis que resisten morren de fame. Rusia despraza agora as tropas cara ao Donbass. Marcos, última hora. Sí, as imaxes do satélite demostrarían que esa fosa común é efectivamente 20 veces máis grande que a de Bucha. E esta mañá soubemos por parte da intelixencia británica que a decisión de onte do Kremlin de non atacar o complexo metalúrxico de Mariupol viría dado pola necesidade que ten de trasladar esas tropas que necesitaría aí cara a fronte do leste, cara ao Donbass. E aquí en Galicia hai tamén novidades importantes na investigación do naufraxio do Villa de Pitanxo. O xulgado de Marín rexeita asumir o caso. A xuiza entende que lle corresponde a Audiencia Nacional porque os 21 delitos de homicidio que se están investigando cometéronse fora de España. Deste xeito, o caso volve á Audiencia Nacional que xa rexeitara investigalo antes. Novidades importantes, ademais, no caso do crime do coruñés Diego Bello en Filipinas. Hoxe, algunhas fontes sinalan este home que van ver este como a persoa que podería estar detrás da súa morte. É o gobernador da provincia filipina de Camarines Sur. Confirman que, cando menos, ameazara de morte o mozo coruñés meses antes de que tres policías remataran coa súa vida. E deteñen un home pola desaparición de Madeleine McCann en Portugal hai 15 anos. O sospeitoso é un pedófilo alemán que actualmente cumpre condena pola violación dunha muller estadounidense tamén en Portugal 2 anos antes da desaparición de Madeleine. Segundo os investigadores, cando a meniña desapareceu, o home vivía a escasos kilómetros do hotel onde a familia pasaba as súas vacacións. Alfonso Rueda convoca para esta tarde a Xunta Directiva do Partido Popular de Pontevedra. Agárdase que, tras a reunión, anuncia a súa candidatura a presidir o Partido Popular de Galicia. Rueda é o único que se amosou disposto a dar o paso á fronte para suceder a Feijón no PPDG e tamén na presidencia da Xunta de Galicia. Eu quería comunicar a miña decisión, por menos comunicarla públicamente, expresamente, en primeiro lugar, os meus compañeros da provincia de Pontevedra, despois, pois, tempo haberá de seguir falando cos compañeros e compañeiras do resto de Galicia. En 3 meses van solicitar as obras de ampliación do complexo hospitalario de Santiago. Na reforma investiránse case 70 millóns de euros. O hospital vai aumentar a súa superficie actual nun 30% e melloraránse varias áreas. Portugal di adeus tamén á máscara no interior, só 3 días despois que España. A decisión tomouse onte a tarde e aprobou no Consello de Ministros en tempo récord, en só 6 horas. Asinou no presidente, pouco antes da medianoite, saía publicada a norma. Os Reis presidiron este mediodía a entrega do Premio Cervantes, o máis prestixioso da literatura española. A actriz Cecilia Roth foi a encargada de recoller o premio en nome da escritora uruguaya recoñecida co galardón, Cristina Peri Rossi, que non acudiu por motivos de saúde. Felipe VI agradeceulle que a súa obra lles dera voz aos máis vulnerables da sociedade. Una trapecista que salta sin red, comprometida con su obra, con la condición de la mujer, ha sido y sigue siendo una voz en defensa de los vulnerables y a favor de la igualdad, la justicia, la libertad y la democracia. Os que tentaron esta mañá comprar un billete de AVE tiveron que armarse de paciencia. As ofertas a 15 euros pro verán bloquearon a web e calquera que intentou mercar un pasaxe quedou en lista de espera durante máis dunha hora. Entré e me ponía que tenía que hacer unha cola de 50.000 personas e estuve unha hora e media fácilmente para coger el billete. A ese precio pues está moi ben, porque eu normalmente o AVE gasto como 40 e pico euros cada vez que viaxo. Faltan poucos días para comezar o mes de maio nas montañas de Lugo e Ourense. Continúa a nevar. Así estaba hoxe Manzaneda, cun manto branco de máis de 5 centímetros de espesor. Hai activado un aviso amarelo por neve ata esta noite.